moitos ainda están chegando o que é a meta. Están chegando máis compañeiros, pero evidentemente todo o que está pasando neste sitio están completando o que é a segunda volta. Pero xa temos aquí en meta a Márquez, pois outra carreira máis das populares que le van gañando. A ver se recupera un pouco, podemos facer alguna pregunta do que é o percorrido que lle pareceu. Chega xa o segundo dos participantes, fortísimos aplauso. Dorsal 1043, por favor. Chega tamén terceiro, clasificado, está connosco. Forte aplauso tamén para José Antonio, completando o percorrido, cuarto clasificado nun tempo excepcional. Manuel tamén chega a meta. Fortísimos aplausos, quinto clasificado, van chegando todos. Lembrar que despois da clasificación, os tempos, todos los podes ver na página web de championshipnorte.com e tamén, como non, na de ourense.es. Vamos a ver, para aquí. Están chegando unha vez máis o tempo acompañou como gañador desta prova e da queda unha carreira máis. Bueno, diga a xente que está aquí connosco que se pareceu un percorrido no barrio do Couto. La verdad, como percorrido impresionante, rapidísimo, muy bonito, moita xente animando. La verdad que bastante. Sí. Bueno, pois, Pepe, ahora quedamos unha carreira máis en recuperar e quedamos a la carrería. Creo que é unha boa iniciativa desde o Concello de Deportes que fan estas carreiras populares. Estamos solo por absoluta, porque esos principios que cada vez hai máis. Todo que sea fomentar o deporte está moi ben, se está por parte de la SESA. Entendido sea todo que organicen a favor do deporte. Bueno, pues enhorabuena a ti y al resto de los participantes y gracias por participar una vez más de estas carreras populares, circuito de carreras populares Ourense, corriendo y disfrutando. Están llegando a la línea de meta muchos de los participantes, completando esa tercera vuelta y muchos de los que están pasando ahora están completando a su segunda vuelta. Vamos a esperar por todos a recibirlos como se merece. Un fortísimo aplauso a todos los participantes. A tercera vuelta completan los 5 kilómetros en 300 metros. Pero hay corredores que están completando que a segunda vuelta. Para muchos fines completando lo que son a 3 vueltas este percorrido por el barrio do Couto. Siguiente carrera, a saber que veremos lo que es el barrio da Carballeira el día 23 de este mes de octubre. A primera das mulleres xa chegou que iría do local 112. Bueno, vemos a moita xente coñecida, evidentemente, nesta carreira, como vimos nas anteriores tamén, que van chegando xa a línea de meta, completando esos 5 kilómetros, 700 metros dunha carreira donde organizando tanto o Consello Municipal de Deportes, Concellería de Deportes do Concello de Ourense, como Coffee Plus, artículos propietarios no barrio do Couto, ao igual que vai pasar no barrio da Carballeira, donde seremos encargados de todo a Asociación de Vecinos Carlasca da Carballeira. A tercera volta de moitos ainda están nese percorrido facendo o que agora. Aí vai
o ciclista de Protección Civil que o que indica o último dos participantes e que fan o percorrido agora do que vai a ser a última volta para os últimos dos participantes. Iria, ven aquí que vamos a decir a xente que non está aquí na meta disfrutando un poquinho a primeira mujer. Bueno, Iria, vos decía Márquez, os primeiros clasificados de masculino. Mira, Iria, ti como primeira clasificada xa o resto das carreiras, a túa opinión do que é o percorrido no Barrio do Pou? Bueno, a verdade é que para ser un percorrido igual completamente entre nós, que me gusta máis esperado. Parece que se me faz máis monótono, ou non haber ningún parque, nada de terra, nada verde, pero moi ben. A verdade é que hai sempre por todo o percorrido, e iso, si o público tamén anima. A verdade é que anima que haga que a San Martín, a Caballeira, a xente que cada vez se confianza máis. A poder ser a carreras que non poden correr. Aquí estamos todos e que todos ponemos a nuestro reino. E sobre todo nestas carreiras, Iria, o tema dos pitufos, non? Que nos está chamando moita atención, que cada vez máis pitufos se van a notar. Sí, é unha cousa que me chama a atención e que me encanta, que cada vez hai máis nenos pequenos e cada vez hai máis mulleres tamén. Estou dando conta que o deporte feminino cada vez está en aumento. E bueno, espero que pouco a pouco que cada vez mellor. Bueno, Iria, enhoraboa e moitísimas gracias. Vémonos na Carballeira e despois xa nos vemos a San Martiño. Bueno, Iria, enhoraboa. Bueno, pues Iria, primeira mulleres clasificadas, unha participante, unha atleta que fai moitísimas carreiras. Bueno, estamos pasando a siguiente de Championship, lo que é a clasificación en estos momentos. Primeiro clasificado no que é na absoluta, José Manuel Fernández Márquez. Segundo clasificado, Víctor Fernández de Gala. Por certo, José Manuel Fernández Márquez do Club Adas. Víctor Fernández de Gala, o segundo clasificado do Ourense Atletismo Academia Postal. E terceiro clasificado, José Antonio Veloso Miranda do Club Caio. Cuarto clasificado, José Manuel Casado Méndez do Vía 18ª Maceda. E o quinto clasificado, Saturnino González Nogua, por todos os participantes con magnífico tempo. Bueno, siguiente carreira, seguimos recibindo máis corredores, así que o aplauso do nome Caira, que sempre dá moitísimos ánimos, chegando todos a línea de meta, collendo o seu refrigerio e disfrutando unha mañá maravillosa no Barrio do Couto. Muy bien, María, muy bien, María, muy bien. Marta, muy bien. Muy bien, chicas. Especialmente como unha xente de Protección Civil, a Policía Local e tamén, como non, aos suíces da Delegación Ourense de Atletismo, sempre levando a cabo con profesionalidade o seu traballo nestas carreiras populares correndo por Ourense. Vamos, que queda pouco xa completando, enhoraboa tamén a esta dorsal que chega ao 206. Van chegando máis e máis e máis corredores, esperamos verlos a todos no que vai ser a do barrio na Carballeira. Sí, señor, completando su percorrido dorsal 1051, Cristina, enhoraboa. Tamén, como non, o patrocinio destas carreiras de Gadis, de Aguas de Sousas, Coca-Cola Vegano, Pérez Rumbao y La Región.
5 kilómetros, 700 metros, máis corredores, e chega un corredor que carreira tras carreira leva participando todos, vamos a recibirlo con forte aplauso, o seu fillo aí, todas as carreiras, ven participando dorsal número 13, Noraboa, Ángel, outra carreira máis completada, tío, teu fillo, esperamos estarse preparando xa non solo estas carreiras populares, o que vai a ser tamén a carreira do San Martiño, que ano tras ano trae a miles de participantes a cidade de Ourense, pero así o que se vai que destas carreiras populares que organiza a Consellería de Deportes do Concello de Ourense. Elisa Noraboa, completando. Noraboa tamén aquí, bueno. Estos participantes que están chegando a línea de moto a meta, non sabedes a satisfacción que é reconfortante cun aplauso e sobre... Esto é o barrio de Couto, os amigos de Campiclus, artículos publicitarios, fortísimos aplausos para os 3 participantes que chegan e completan esas 3 voltas, ese percorrido de 5 kilómetros, 700 metros. Así completamos rematamos o que é a xornada hoxe de atletismo, de carreiras populares aquí no barrio de Couto. Moito color a estas carreiras populares. Adeus, Pirri, adeus. Rematamos así, Noraboa todos, información www.ourense.es e www.championshipnorte.com. Aí tedes toda a información destas carreiras populares.